Esta produtora de Río Torto comercializa xa a súa mel fora da provincia tra o seu paso polo campus de emprendemento da Deputación. Empezamos con, daquela non sei, non me acordo se tínhamos sobre 10 colmeas ou sei, e, bueno, en todos os anos vamos aumentando, pero moi pouquinho a pouco. Grazas a este asesoramento, ovos de 90 galiñas da prezada raza de Mos tamén emprenderon pola provincia con éxito. Agora, os seus donos non dan abasto. Oxe, esto, estamos felices de ter esa pequena granxa como digo, onde a demanda é maior que o que podemos producir, o que nos satisface. Outros naceron o abeiro do programa. Fíxome eh, ver a posibilidade real de, de guiar por aí a miña a miña ilusión. Ese pequeno traballo levou nos a, a outro e a outro, e ao día de hoxe levamos tres anos e medio, e de momento eh, seguimos existindo. Non? E de feito, temos por outro programa da Deputación do Ben Empregado, temos outra, outro traballador con nos, eh, eh, a empresa de momento é viable. Con eles, un total de 13 negocios saíron con éxito deste campus provincial. Alguns dos seus responsables contaron as experiencias durante a presentación dunha nova edición deste programa que inclúe como novidade 4 cursos para uns 80 emprendedores. Facendo yes un asesoramento individualizado, ademais de eh, unhos seminarios de formación tanto empresarial como económica como de plan de empresa, e por suposto con unha eh, eh, importante carga de, de emprendemento sostible. Chegará ademais por primeira vez aos centros de formación profesional para fomentar o emprendemento como saída laboral. Decidimos levar esta programación aos tres centros públicos da provincia que ofrecen ensinanzas superiores sobre produción agropecuaria, forestal e do medio rural natural. Trátanse do IES de San Rosendo en Mondoñedo, do IES Terrachá José Trapero Pardo en Castro de Rei, e do Centro de Alta Montaña en Becerrea. E xunto a estes, un curso dirixido a persoas que xa teñen máis avanzada a súa idea de negocio. Conta con 20 prazas e desenvolverase no Centro de Interpretación de Terras do Miño durante a semana do 21 de novembro. Os recomendo a todo o mundo que se, que se apunten ao cuarto campus porque é unha experiencia moi, boni, moi boa. Os participantes coñecerán ademais de primeira man empresas da provincia que emprenderon con éxito, e tras rematar a parte formativa poderán seguir recibindo asesoramento personalizado e gratuito para culminar a súa idea empresarial.